No marco da campaña Comparte Nadal, o Concello da Pobra vende presentar a iniciativa Descobre Caramiñas, que se desenvolverá en redes sociais. Os participantes tan só teñen que tomarse unha fotografía en algún dos múltiples recunchos de Nadal repartidos polo municipio e subila a Instagram. Entrarán no sorteo dun vale de 200 euros diarios dende o 3 ao 31 de decembro. Pois as caramiñas se poden descubrir ou conseguir indo por aqueles currunchos de Nadal. Vamos ter unha serie de recunchos ao longo de todo o pobo, decorados de Nadal, e que a xente poda quitar fotos neses recunchos e subilas ao Instagram. Nese momento entrarán nun concurso donde sortearemos diariamente 200 euros, que son o equivalente a 200 caramiñas, para gastar en todos eses establecementos comerciais, bares, perruquerías, centros de estética do noso concello. Ademais dos vales que se poderán canxear nos distintos establecementos do tecido comercial pobrense, os participantes optarán tamén o premio estrela da campaña, unha viaxe a Euro Disney. Para nós, esta iniciativa do Concello da Pobra, a verdade é que é unha maravilla, que conten con nós un ano máis para colaborar na promoción desta vila e do comercio local, dos nosos comerciantes. Por eso, desde Congal, xa estamos encantados de participar ofrecendo un regalo especial o 5 de xaneiro, unha viaxe familiar a Euro Disney para 4 persoas, 2 adultos e 2 nenos. Así que animamos a todos os pobrenses, a toda a xente de fora que veña á vila, a visitarnos, a mercar no comercio e a disfrutar das festas aquí tamén. Dende Congal xa levan anos colaborando coa campaña de Nadal da Pobra co obxectivo de dinamizar o comercio local e a actividade económica de todo o municipio.